Pois eu vou vos a contar ou a presentar unha aplicación que en Shiny que temos para a xestión de recursos en incendios forestais. Bueno, vou a comenzar dicindo que este é un traballo conxunto con Jorge Rodríguez Veiga do ITMATI e que a profesora Balbina Casas Méndez, compañera de departamento. Vale, este traballo xurde pois, con a motivación de un proxecto de investigación que temos no ITMATI que é relacionado ou que está relacionado cos problemas que presentaron Manuel Oviedo e Manuel Novo pola mañá. Vale, tamén relacionado coa temática de incendios forestais. Bueno, que imos a resolver aquí? Aquí as técnicas que imos a empregar non son técnicas estatísticas, senón son técnicas da investigación operativa. Entón, cal é o obxectivo que temos que resolver? Bueno, pois é xerar un problema xeral de programación lineal enteira que aborde a asignación de recursos en diferentes períodos de tempo durante a planificación da extinción dun incendio forestal, co obxectivo de cumprir coa normativa española sobre períodos de descanso de pilotos e de brigadas e non desatendendo nunca os frentes. Bueno, como vos digo, este traballo xorde a raíz dun proxecto de investigación donde a empresa que colaboramos, eles o que querían era que de alguna maneira fósemos capaces de facer unha planificación pois dos pilotos ou das aeronaves que teñen disponibles para que non teñan tempos secos, vale? Para que sempre haxa al menos unha nave sobrevolando para apagar incendios. Bueno, cando empezamos con este problema, a verdad que non éramos nada expertos, nin sabíamos nada nin de incendios, nin de nada de todo isto. Bueno, serviunos de base para comezar o noso estudo este artigo de Donovan and Rideau do ano 2003, donde eles o que fan é unha selección inicial óptima dos recursos empregando técnicas de programación lineal enteira. Entón, bueno, aí teño resumido os pasos que eles siguen no seu artigo. Vale, por exemplo, se temos información dun incendio, pois temos a estimación da evolución do incendio, pois temos o perímetro do incendio, o incremento do perímetro do incendio ao longo do tempo, o coste do perímetro, vale, para cada período de tempo. Tamén vamos a ter información dos recursos, por exemplo, información sobre a descripción dos recursos ou sobre a situación actual dos recursos. Que quero dicir con isto? Bueno, a descripción dos recursos, pois, por exemplo, o custo por período de uso dun recurso, o sea, non ten o mesmo custe que para apagar un incendio manda unha aeronave que seña tipo un helicóptero que manda un hidroavión, vale? Ou non é o mesmo que manda unha brigada a que manda unha motobomba, vale? Hai diferentes tipos de recursos, e les chamaremos diferentes grupos. Despois, a situación actual dos recursos, porque claro, cada recurso, por exemplo, un piloto, pois está sometido pois tamén a uns tempos de descanso. Entón, teño que saber se eses pilotos cos que eu conto pois están en disposición de traballar, que teñen que descansar, etc. E o mesmo, bueno, pois pasaría un poquinho cas aeronaves, as aeronaves non teñen que descansar, porque son máquinas, pero bueno, sí que teñen que repostar combustible, etc. Vale? Entonces, bueno, a situación actual dos recursos. Asociado a este problema, pues vamos a ter unha serie de variables de decisión asociadas para cada recurso e para cada período de tempo. Por exemplo, vamos a ter variables asociadas aos recursos e tamén variables asociadas aos incendios, ou un incendio ou a varios frentes dun incendio, ou de diferentes incendios. En este caso, pues van a ser simplemente variables binarias que nós imos a empregar durante o noso proceso de programación do algoritmo, que van a ser variables binarias que tomarán o valor 1 se están utilizando eses recursos ou tomarán o valor 0 se non se están utilizando. Vale. E despois, bueno, pues, como nos programas de programación lineal, pues, tenemos variables de decisión asociadas co incendio, que tamén serán variables binarias que tomarán o valor 1 se o incendio non está contido no período de tempo no que queremos apagar o incendio. Bueno, entón, con todo isto que vos acabo de dicir super resumido para non aburriros e tamén egoístamente porque estou moi cansada, a función obxectivo que plantean en este modelo pois seguiría esa ecuación que tendes aí. A primeira parte, pois, trátase de minimizar o custo polo uso dos recursos, vale? Os recursos, recordábamos que era o uso dos brigadistas, dos motobombas, das aeronaves, etc. E a segunda parte, pois, é o custo da terra, vale? Non é o mismo, pois, que arda un sitio, pois, a mellor aquí, cerca de Santiago, que a mellor noutro sitio, onde a mellor, pois, incluso que arda Matorral, que a mellor o valor incluso que ten a terra é moito menor.
E, bueno, como é un problema de programación lineal, bueno, pois ten asociadas unha serie de restriccións, que son a contención de incendio e outra serie de relacións lóxicas entre variables. Bien, pero como vos decía, este é un problema que se trata de resolver e un problema real. Entonces, como é un problema real en España, pois sírvenos o modelo de Donovan e Ridout para comenzar, pero temos que aplicar de alguna maneira as normativas ou as normativas que hai en España sobre regulación en aviación. Entón, pois para eso temos que modificar o algoritmo de Donovan e Ridout e impoñer de alguna maneira restriccións que están definidas na circular operativa 16 Bravo do Ministerio Español de Fomento do ano 1995. Que non vos creades vos que isto é unha cousa fácil, o sea, temos que estudiarnos todo isto, que nadie nos enseñou nada de todo isto, vale? Entón, bueno, aí ben explicado como teñen que ser os descansos, etc. Bueno, entón, o que fixemos, bueno, pois xa non foi como no problema inicial de Donovan e Ridout, en plan de seleccionar os recursos ao inicio do incendio, senón seleccionar os recursos ao longo de todo o incendio, vale? Entón, teremos que ir programando as tarefas que lles imos a dar de alguna maneira nos recursos ao longo do tempo. Esta é unha metodoloxía que nos chamamos Rolling Horizon, porque vayamos a permitir lanzar o algoritmo en calquer instante temporal, non só ás 8 da mañá cando empeza a planificación dos brigadistas ou das aeronaves, etc. Vale? Entón, bueno, o esquema sería bastante similar ao que propoñen eles, pero engadindo as restriccións que teñen que ver coa normativa 16 Bravo. En este caso, bueno, os datos que temos non son exactamente os datos que teñen Donovan e Ridout, entón, bueno, temos que ir axeitándonos ao que temos actualmente. Tamén dicir que non é que nós teñamos un conxunto de datos, senón que foi a base de ler moita literatura, moitas conversacións con xente experta de ámbitos de incendios forestais e despois tamén de ler moitos xornais, de sacar datos dos xornais de cantas motobombas utilizaron para a extinción dun incendio de tantas hectáreas, etc. E incluso para leendo notas de prensa que publica a Xunta de Galicia cando hai un incendio forestal. O sea, é un traballo bastante complicado e incluso bastante oscuro porque os datos non están, entonces, bueno. Entón, bueno, en este caso, o que facemos é, de alguna maneira, estender o modelo de Donovan e Ridout. Entonces, en este caso, teremos información sobre os recursos. En este caso, como decíamos antes, ahora teremos a descripción dos recursos, o custe por período de cada recurso, o custe por emprego e tamén o máximo rendemento do recurso. Como este agora modelo non o vou a lanzar solo ao inicio da xornada laboral, sino que en calquer momento do tempo, pois terei a situación actual dos recursos, o número de períodos necesarios para alcanzar o incendio, o número de períodos que están traballando sen descanso, o número de períodos que xa levan descansado, o número de períodos que levan traballados, variables booleanas que indiquen se o recurso está traballando no incendio, ou outro tipo de variables booleanas que indiquen se o recurso está traballando incluso noutro incendio. Vale? Todo isto, bueno, o fomos montando en base a eso, como vos dicía, a conversacións con este tipo de xente. E, bueno, despois teríamos, como dicíamos antes, información referente ao incendio, a evolución do incendio. Vale? Despois tamén sobre a súa propia situación, o sea, o número de períodos que o recurso necesita ir para ir dende o punto do descanso ao punto de inicio ao punto do incendio e viceversa. Estou dicindo todo o tempo o número de períodos, nos establecemos períodos de cada 10 minutos. Bueno, iso tamén é por cousas que eles nos comentaron. Entonces, por exemplo, se temos unha aeronave, por exemplo, nunha base en Silleda, e ten que ir a apagar un incendio, imagina, por exemplo, a Coruña, a mellor o número de períodos que necesita a aeronave para chegar, é superior ao mellor ao número de períodos que realmente necesita para facer o seu recorrido para apagar o incendio, por exemplo, vale? Entonces, temos que contabilizar de alguna maneira todos eses períodos. Bueno, necesitamos tamén coñecer o incremento do perímetro de incendio no período, o incremento do custe do incendio, a eficiencia do recurso, o máximo número de recursos por grupo, é dicir, eu sei que vou a contar con X aeronaves, con X hidroavións, ou con tantas motobombas ou con tantos brigadistas. Temos que saber de antemán con que escenario nos vamos a encontrar para despois planificalo. Vale? E tamén, con o número de recursos que vamos a ter, con o número mínimo, perdón,
é o mismo. E despois aplicar as restriccións relativas á normativa de 16 Bravo de aviación. E despois, bueno, pois teremos que ter en conta pois información deducible, como poden ser parámetros auxiliares sobre o rendemento do recurso, constantes de penalización do modelo, etc. E como no caso de Donovan and Ridout, pois nós tamén imos a ter variables de decisión asociadas, en este caso variables asociadas aos recursos e ao incendio. Por exemplo, variables asociadas aos recursos, pois eu necesito saber se o recurso está seleccionado para traballar no período, se o recurso ben sea unha aeronave ou ben sea un brigadista, se está viaxando, o sea, se está indo a cara ao incendio, e en ese momento estaba sin traballar, etc. Se está descansando, se está finalizando un descanso. Variables de decisión asociadas aos recursos, pero que xa máis ben de tipo auxiliar, que se van a ser pois variables binarias que necesitamos nosotros para a nosa programación, que indiquen se o recurso está seleccionado, vale? Se está, para traballar, se está traballando, ou se foi seleccionado no período. E despois variables relativas ao incendio. Para cada período de tempo vou a ter unha variable indicadora que me vai a decir se o incendio está contenido ou non está contenido. Vale? Entón, así, con todo isto, nós montámonos esta función obxectivo que é a que temos que minimizar con toda esa serie de variables e parámetros. O primeiro sumando é parecido ao que tiñan Donovan e Ridout, e ten en conta o custe polo uso do recurso. O segundo, o custe da terra, e o terceiro é unha penalización que lle metemos nós que ten en conta todo o que ten que ver coa normativa da aviación. E despois, como en todo problema de programación lineal, temos que engadir unha serie de restriccións. En este caso, pois son restriccións relativas á contención de incendio, ao inicio da actividade, ao fin da actividade, os descansos, despois restriccións lóxicas que son necesarias para que o algoritmo funcione e o número de recursos que teñamos. Bueno, con todo isto, así contado xa veces moi rapidamente, pero simplemente para que sabes que por detrás hai unha teoría estadística de investigación racional matemática, montamos esta interfaz que vendes aquí. Bueno, esta interfaz, bueno, está subida no repositorio de GitHub. Entón, vou a explicar agora rapidamente como faríamos para instalala se vos a quixerades utilizar pois con datos que vos tivésedes ou incluso como a poderían utilizar pois dentro do servicio de incendios, no? Pois o primeiro que recomendamos é a instalación do paquete WRM dentro do repositorio de GitHub, que é onde temos actualmente alojado o algoritmo. Entón, o primeiro, como xa saiu pola mañá, recomendamos instalar o paquete DevTools DR e a continuación instalar os paquetes que fomos implementando de forma automática, eses tres que aparecen aí, o ROM, o Wildfire Resources e o WRM, empregando a librería DevTools. Unha vez que se completa a instalación de todos esos paquetes, poderíamos xa lanzar a nosa aplicación a través da liña de comandos, simplemente escribindo a aplicación, a liña de comandos, perdón, wrm2.shinyApp, ¿no? Entón, se algún de vos está interesado en este tema, pois nós nese repositorio puxemos tres conxuntos de datos que están na carpeta example, se os queredes baixar e xogar ca aplicación, pois tamén podedes. Vale, entón, como en todo o rato vos vou falando de que temos datos relativos a recursos e datos relativos a incendios, pois vos vou a explicar como montamos nosotros os datos para lanzar esta aplicación. Entón, por un lado, temos un arquivo CSV que se chamará recursos, ¿no? Que é unha folla simplemente, ¿no? De datos separados por punto e coma porque é un CSV. Entonces, os datos relativos a recursos pois serían, por un lado, pois o nome do recurso, vale? Pois, por exemplo, é anfibio 1, anfibio 2, as aeronaves pois teñen nombres que eu non o sei, pero vamos, que eles lles chaman polos nombres, o sea, parecería raro, pero chamanlles polos nombres, vale? As brigadas, motobombas, etcétera. Ese sería o nome do recurso que lle habría que poñer o helicóptero 1, o helicóptero 2 e así sucesivamente. E a continuación, a seguinte variable, o seguinte columna no conxunto de datos, pois sería o nome do grupo de recursos, vale? Decir, pois este é un grupo de aeronaves, isto pertence ás brigadas ou estos son motobombas, porque as restriccións que imos a ter para cada unha desas variables non son as mismas. Por iso necesito saber a que grupo pertenecen. Bueno, e despois outro tipo de variables, como son, por exemplo, ITW,
que terá o valor verdadeiro, por exemplo, o valor 1, se o recurso está traballando neste incendio forestal, o I ou o W, pois tamén tomará o valor verdadeiro se o recurso está traballando no outro incendio forestal, bueno, e así sucesivamente. Son variables relativas a recursos e que teñen que ver co que se expliquei previamente. E despois temos outro archivo, que é o archivo fire.csv, que ten estas variables que temos aquí. Por un lado, os períodos de tempo, por outro lado, si o incremento do perímetro de incendio forestal ao longo do tempo, pois despois temos variables relativas ao custe do incendio forestal da área afectada, a eficiencia do recurso no período considerado, que tomará valores entre 0 e 1, e despois dúas variables que indicarán o número máximo e mínimo respectivamente de recursos para cada grupo. Vale? Entón, con isto, se facemos o que vos dicía antes, instalamos coa librería de tools os paquetes que temos programados que están en GitHub, escribiríamos na consola de R o Shiny app, ¿no? Entón nos abre esta ventana que temos aquí. Bueno, entón o que vou a facer é simplemente decirvos como funcionaría esta aplicación. Bueno, pois cando lle damos, cando nos abre, aparecenos na parte esquerda este menú que pon data, non? Pois aquí cargaríamos os nosos conxuntos de datos. Por un lado, os recursos e por outro lado, os datos referentes ao incendio. Entón, nada, simplemente se abre como calquera conxunto de datos en calquer programa, seleccionaríamos en este caso o conxunto de datos resources.csv e entonces nos lo carga aquí e a forma que ten pois é esta que vendes aquí, ¿no? Por exemplo, aquelas que eran variables que toman valor verdadeiro se o recurso estaba utilizado sí ou non, aquí pois o temos marcado así pois con un check, vale? Se non está utilizando, pois está en baleiro. A continuación teríamos que cargar o conxunto de datos referente ao incendio, neste caso. Entón, pois, seleccionaríamos o arquivo fire.csv e, nada, pois nos lo carga e nos lo mostraría tamén así, desta forma que vendes aí. Entón, unha vez que temos xa cargados os datos, xa podemos lanzar o noso programa. Entón, para lanzalo, pois temos varias opcións implementadas para resolver o algoritmo. O sea, o solver co que imos a traballar. En este caso, pois temos tres, o Gurobi, o LP-Solver e o R-Symphony, ¿no? Entón, en este caso, pois, nesta execución, pois eu teño seleccionado Gurobi. Vale? Entón, lle daríamos a solve e esperaríamos un momento e cando aquí na caixiña de resultados nos aparezca un OK, xa estarían os resultados disponibles, vale? Nada, como vendes aquí, aparecería o check e xa estarían os resultados disponibles. Como vedes, nos mostra, por un lado, o custe, vale? O custe que nos levaría esta planificación dos recursos deste incendio, vale? Recordade que nós o que estábamos minimizando de alguna maneira era o custe polo uso dos recursos, por eso aquí nos pon cal é o custe da función obxectivo, en que período se contería o incendio, vale? E despois o tempo de execución que nos levou lanzar isto, pois en este caso pois foron 26 segundos, vale? A continuación nos mostra pois unha planificación para cada grupo de recursos, é dicir, unha planificación de, para os recursos, metes aquí que pon máquina 2, máquina 1, helicóptero 2, helicóptero 1, aeronave, etc. ¿no? Esos serían recursos aéreos, ¿no? Despois temos dúas brigadas e así sucesivamente. Entonces, en rojo, verde ou azul, pois nos está dicindo que en rojo, pois diríanos que a máquina 2 tería que traballar do período 5 ao período 10, que tería que viaxar desde a base ata o incendio dende o período 0, o sea, desde o instante inicial ao período 5, vale? Por exemplo, o helicóptero 2 pois tería que facer un descanso dende o período 4 ao período 8, vale? Todo eso sería en base á experiencia que nós teríamos de alguna maneira dos recursos. Bueno, a continuación pois nos mostra unha tabla de contención do incendio. Realmente isto acabará, o algoritmo acaba cando está totalmente contenido, vale? Entón, por exemplo, pois no período 6 pois levaríamos 7,98 e despois nos mostra tamén para cada período pois este gráfico onde, por exemplo, nos dice no período 0 pois só traballan brigadas, no período 1 só traballan brigadas, no período 2 pois traballan brigadas e aeronaves e así sucesivamente, vale?
Por exemplo, se nos poñemos encima das barras, como facía, por exemplo, Antonio pola mañá, pois tamén nos dá unha pequena descripción do que temos aí, non? Por exemplo, no período 8, pois teríamos unha aeronave traballando. E, por exemplo, se pincho no período 5, pois nos diría que teríamos 4 brigadas traballando. E, por último, un exemplo de aeronave no período 9, pois tería 3 aeronaves traballando. Vale? E, por último, pois teríamos o rendimiento destes recursos. Vale? Pois, por exemplo, no período número 6, pois teríamos un rendimiento de 1,67. E, igual que poido ver ese gráfico, poido tamén ver a táboa de datos asociada que hai por detrás. Entón, o mismo que decía no período número 6, pois o rendimento dos meus recursos pois sería 1,67. Bueno, e iso, en resume, o que fai a nosa aplicación. E, bueno, as librerías empregadas xa non as vou a comentar, simplemente as vou a citar porque son xa as que saliron pola mañá. Basicamente todos utilizamos o mismo tipo de librerías. Shiny Dashboard, Shandon Table, Plotly para os gráficos dinámicos, DT para ese tipo de tablas, etc. Todo isto está integrado nun artigo que foi publicado recentemente na revista Force Files. E nada, hasta aquí. Moitas gracias pola vosa atención. Nada, eu quería preguntarche se sabes de algún organismo que vai a poñer en práctica, o sea, que vai a empregar a vosa aplicación. Bueno, esta en concreto no, porque aquí xa fixemos cousas a maiores das que nos pedía a empresa, pero sí que estamos implementando cousas non tan ambiciosas, por decirlo de alguna maneira, e que esperamos que pois a empresa que temos o contrato que sí que utilice. Ou iso que nos din, porque actualmente non teñen ninguna aplicación na Xunta que faga isto. Sí que temos leído por internet ou falando con outras persoas, porque eles non nos dixeron, que sí que na Xunta hai unha aplicación que se chama Xeocode 2, que en teoría fai este tipo de planificación, pero é unha planificación bastante manual. Pero non sabemos.